Moi boas, benvidos a unha nova edición de Orixe e Calidade. O programa desta semana ben variado, xa que lle daremos conta, como sempre, da situación do campo e tamén contaremosles como foi unha visita de 6 prescriptores irlandeses á denominación de Orixe Rías Baixas. E como non podía ser de outro xeito, faremos un pequeno resumo do que foi a Festa do Viño de Barro. Imos coa cabeceira. Cuando estamos solos, cuando nos juntamos, cuando gana nuestro equipo, cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón recomenda Antimildiu Triple, o fungicida antirresistencias pola súa triple acción: sistémica, penetrante e de contacto. Triple función: preventiva, curativa e erradicante. Triplemente útil, incluído en producción integrada con acción sobre a botritis e a escoriose. Antimildiu Triple, o fungicida con futuro. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Llega un fungicida que va a poner las cosas en su sitio y trae licencia para actuar. Su nombre es Max, Quadres Max, y por supuesto acaba con el mildio y el oidio. Pero lo más importante de Max es que actúa con doble fuerza en su doble acción. Tenerlo cerca es la mejor protección. Calidad en viña, te lo dice Singenta. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A pesares das pequenas complicacións que trouxeron as precipitacións da semana pasada, a maioría dos viñedos xa remataron a floración sen maiores problemas, pero os viticultores non deben baixar a garda e teñen que seguir aplicando os tratamentos para controlar as posibles infeccións de mildeu e oidio e tamén facer os labores de control da vexetación, tanto no solo como na viña. Xa por fin chegou un pouco de estabilidade no tempo, xa entrou esta estabilidade a partir do fin de semana pasado. Esperamos que, salvo nas jornadas dos xoves, que hai aí unhas pequenas dúbidas, ao mellor sobre unhas pequenas precipitacións, pero bueno, en principio vai haber continuidade nas previsións do tempo, co cal, pois bueno, afrontamos un período relativamente largo de bo tempo, non? E de estabilidade. Prácticamente estamos xa ao 100% fora do período de floración, nos pode quedar un 15, un 20% da superficie por acabar de florecer, por cuallar, e agora mesmo xa, falamos en términos de tranquilidade, xa se nos remontamos aí 10 días, pois posiblemente houve máis problemas no viñedo, porque tamén nos acompañaron as precipitacións, sobre todo esas situacións de tormentas que tamén deron lugar a dificultades para levar a cabo os tratamentos,
novas contaminacións que houve tamén, que en algúns viñedos que xa tiñan síntomas xa anteriores, e, bueno, un pouco se dou controlado eso, non? Que a chegada desta semana de estabilidade, como dixen antes, pois, bueno, en certo modo, a axuda de certos tratamentos que xa se deron un pouco orientados para erradicar este problema, pois xa libramos un pouco, non? A floración tuvo algo de dificultade na semana pasada, debido ás choivas, ás precipitacións que tivemos. Sí que, bueno, pois percibimos certo desgranado en algún caso, algún corrimiento de flor como consecuencia desas precipitacións. Non poderíamos evaluar en que medida pudo afectar, pero sí que en algún caso, pois algúns racimos sí que se ven que tuveron algo de desgranado, non? Por ese motivo. Bueno, agora chega a época de cuallado, que é cando a uva xa está formada. Aquí xa vemos que xa os racimos están limpos, xa tiraron toda a caspela, e agora xa o que lle queda xa ca uva formada é xa medrar, non? En tamaño, ir crecendo e hasta chegar ao estado de maduración e despois xa a vendima. Como dixen antes, estamos inmersos no que é o control principal da prevención de mildio e oidio, que son os principales fungos que nos poden afectar durante este período. Principalmente xa empezamos con algún tratamento específico de antioidios sistémicos para o control deste fungo, do oidio, que quizás é máis propenso a infección durante esta época, non? Unha vez que está pois cuallado, que se ve a uva xa formada, despois do período de floración, digamos que é a época máis propicia para o desenrolo deste fungo, sobre todo ca chegada das típicas brétemas que solemos encontrarnos durante este mes de xuño e parte do mes de xullo. Por iso que nos recomendamos, sobre todo, extremar ese control ou esa precaución durante este período, digamos un pouco desde mediados de xuño a mediados de xullo, pois estar un pouco máis enriba, non só do mildio, sino prestar tamén un poquinho máis de atención ao oidio tamén. O oidio, bueno, ten varios nomes que se suelen comentar na nosa zona, tamén é recoñecido como polvillo ou a borralla, según as zonas, e, bueno, precisamente os síntomas suelen ser moi similares a eso, non? Solemos notar como unha cinza pousada sobre o grano xa formado, e o que sí, esa cinta suele ter unha cor máis grisácea, non tan blanquecina como a mellor pode parecer o mildio, senón que sería de unha tonalidades máis grisáceas, non? O mildeu agora mesmo podemos decir que está controlado. Sí que é verdad que houve aí uns días un pouco complicados, estamos falando de aí 10 días. Esos síntomas ou esas infeccións foron anteriores, non quere dicir que cando vemos os síntomas, esos síntomas proveñen de infeccións que se deron no día anterior ou na víspera por ter mal tempo, senón estamos falando de ciclos máis ou menos longos en función das condicións meteorolóxicas que teñamos, pero, bueno, que xa digo, que esos síntomas que normalmente vemos son consecuencia de unhas infeccións anteriores, non? Agora mesmo xa prácticamente pasamos ese perigo que tiñamos aí de días, ou esas contaminacións, esos síntomas visibles que tiñamos aí de días, e digamos que estamos nun período de máis tranquilidade, non? Os tratamentos que se realizaron nese momento foron efectivos, estamos falando de inicios da semana pasada e incluso no fin de semana anterior, e agora mesmo, en principio, están aquelas parcelas que estaban máis afectadas, podemos decir que xa están prácticamente controladas, prácticamente todas, non? Hai aínda algunha que lle costa, pero sí que xa estamos nun período de moita máis tranquilidade. Bueno, aquí vemos tamén que se suele dar ao final do período de floración, quizás un pouquiño antes do cuallado, se suelen ver un pouco mellor estos niños que estamos falando dos niños que fan a famosa lobesia, o bicho da uva, entre comillas, non? Que moita xente chama, a mariposa que nos afecta, sobre todo na súa segunda xeración, alá cando estamos xa polo mes de xullo, que normalmente é cando se poden, bueno, se poden dar maiores daños debido a penetracións que se realizan na uva, non? Nos vagos. Estas penetracións xa non só estamos falando dun daño físico en ese momento, de dano directo polo tema da polilla, sino que tamén hai outros danos maiores derivados desas penetracións que sería a entrada de outros patóxenos como pode ser a botrite, non? E aí sí que nos pode complicar moito máis a
a calidade da produción final. Pero bueno, en principio, xa digo, en esta primeira xeración non foi necesario tratar, de feito houve moi poucas capturas, aquí temos unha trampa que, bueno, vemos que pois apenas registrou capturas, non? E bueno, isto denota un pouco si en principio no monitoreo que realizamos, nos registros que temos nas trampas, non? Nas caso das feromonas, e ademais vemos que no que son os ácidos non hai número suficiente de glomérulos ou a ter en conta, pois bueno, en principio non recomendamos ese tratamento. Son tratamentos que normalmente se poden evitar, sobre todo nestas primeiras xeracións, e eso, sobre todo apuntaríamos ca uva tamaño chícharo, alá no mes de xullo, ou quizás incluso a veces un pouco máis para adiante, a posibilidade de realizar tratamento ou non. Nós temos normalmente, solemos colocar unha trampa cada 2 hectáreas nas parcelas de monitoreo. É dicir, isto, lóxicamente, a dificultad de traballar nunha zona de minifundista, por naturaleza, como é na que estamos, pois complica moito máis, porque, bueno, non podemos esquecer que pegada a esta parcela existen moitas outras que non son do mesmo propietario, co cal non se realizan os mesmos tratamentos, nunhas parcelas colindantes ao mellor sí que se aplicaron insecticidas, noutras non, e os bos da polilla non entenden deso, é dicir, a polilla non está únicamente nesta parcela, sino tamén pode andar polas parcelas colindantes, co cal un pouco temos como referencia, é dicir, nos monitorizamos as parcelas que piloto que temos, e en base a eso temos registros de todos os anos, e aí un pouco comprobamos o nivel das curvas de vuelo, se vai ascendendo ou non, cando chegamos ao máximo, e despois, aparte, temos referencia con respecto aos anos anteriores. Digamos que traballamos con estas curvas en términos relativos, non? Sí que marcamos cando chegamos ao máximo, aí sabemos fijo que estamos no máximo da curva de Bo, no máximo de poboación, pero ademais temos referencia con respecto aos datos dos anos anteriores nestas mesmas parcelas. Bueno, nesta época tamén é convinte, sobre todo no tema de manter a vegetación a raya, tanto no suelo como arriba, non? Unha das cousas que se están a realizar, o tema dos esfollados, o tema dos desnetados tamén, son importantes. Bueno, neste caso, estaríamos falando dos netos. Bueno, naquelas zonas non sería o caso desta parcela, porque non ten un exceso de vigor, pero sí que hai moitas parcelas onde estas partes sí que poideran tapar ou dificultar esa aireación ou incluso unha boa chegada dos tratamentos aos ácidos, é recomendable retirar, non? Esta vegetación vai a servir de moito, xa digo, vai a evitar tamén a creación de ambientes húmedos aí no medio da vegetación, co cal a parcela vai a estar moito máis cómoda, non? Nesta situación. Ademais desto, pois, bueno, o mesmo que se fala arriba, pois, o manter a raya a vegetación abaixo. Iso tamén é importantísimo. Pois casi poderíamos estar falando de tratamentos que nos poderíamos aforrar gracias a manter en condicións tanto a vegetación da propia parra como a vegetación no suelo. Sí que é verdad que parcelas que presentaron moitas dificultades nestes últimos días eran parcelas que quizás tiñan a vegetación do suelo sin controlar, cousa que dificulta moito despois a hora de controlar estas enfermedades arriba. Por que motivo? Normalmente son reservorios de humedades, cando veñen estes refachos de sol, como se dou a semana pasada, entre períodos ou alternancia de precipitacións, esos refachos de sol o que generan é esa vaporización desa humidade, non, no suelo, e sobre todo cando hai hierba, pois moito máis, non? Co cal, bueno, pois o recomendable manter o suelo, si é con coberta vegetal, unha coberta vegetal controlada, e si é o suelo desnudo, pois igualmente, non? Que este en condicións e que, sobre todo, evitar digamos, esa coberta vegetal descontrolada, non? Arriba o mesmo, en certo modo, pois o que nos axuda en gran medida a que os tratamentos sean máis eficaces sería esa eliminación de aquelas partes que nos están tapando os racimos, etcétera, etcétera. Ademais deso, bueno, pois nos vai axudar a unha mellor aireación, non? Por iso que
Casi falamos sempre, insistimos moito, é tan importante este manexo cultural, manter a raya esa vegetación, como os propios tratamientos, non? A veces redundamos en tratamientos unha vez e outra, cando non estamos realmente controlando o importante, que a veces non chega ese tratamento en condicións, non? As partes vegetativas que nos necesitamos controlar. Normalmente nesta época recomendamos o desbrozado. É verdad que en algún caso se pode dar ou se pode realizar, tampouco habría ningún problema en realizar algunha fresa, un pase de fresa, pero de forma moi superficial. Por que motivo? A viña está está pasando ahora mismo por un estado fenolóxico de moita sensibilidade, que é a floración ou o coallado, e moitas veces se tocamos raíces ou raicillas, pois bueno, lle pode afectar, non? Calquer son feridas, ao fin e ao cabo, que se lle realizan e lle pode afectar, non? O normal funcionamento co cal. Para evitar todo eso, xa insisto, preferimos o desbrozado, aínda que excepcionalmente se poida facer, bueno, pois ese triturado, pero de forma moi superficial, simplemente con ánimo de quitar esa vegetación superficial e nada máis, sin profundizar. Neste momento tan crítico da vide, é conveniente protexer o viñedo contra ataques de mildeu e oidio cun fungicida persistente que actúe contra as dúas enfermidades e non dañe a floración. Debemos estar atentos tamén á polilla do acio, controlando o seu voo para un posible tratamento. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Unha delegación irlandesa visitou esta semana a denominación de orixe Rías Baixas. A súa axenda arrincou o martes cunha cata de 14 marcas da DO. 6 prescriptores irlandeses estiveron de visita pola denominación de orixe Rías Baixas. Una de las actividades que nosotros solemos trabajar mucho son las misiones inversas, pues porque consideramos que nada mejor que vengan aquí y comprueben in situ pues las peculiaridades de la denominación de origen Rías Baixas. O sea, pues eso que nosotros siempre les contamos de la España verde, el viñedo próximo al mar, el minifundio, etcétera, hay que verlo. Dentro da delegación houbo perfis moi diferentes, sumilleres, propietarios de tendas de viño, xornalistas ou incluso un Master of Wine, distintos profesionais do mundo do viño que visitaron por primeira vez a denominación de orixe e cos que o Consello Regulador quixo cubrir un amplo espectro de influenza. El sumiller y que tiene pues tienda de vinos llega a consumidor final, el sumiller que también es profesora de una universidad, al final va a llegar al prescriptor, ¿no? Pues a formar a esos futuros sumilleres, chefs, educadores del vino, distribuidores, etcétera. Entonces llega al sector prescriptor, un crítico de vinos, llega pues al prescriptor y al consumidor final. Un poco tratamos de cubrir pues los dos aspectos. O luns chegaron a Pontevedra, pero a visita arrincou ao día seguinte cunha cata na sede do Consello Regulador de 14 caldos incluídos no Plan Irlanda. Visitas a adegas das diferentes subzonas e os seus viñedos completaron a súa axenda. Un pouco a idea es que visiten bodega, viñedo, caten vinos, etcétera. Como solemos hacer, pues comenzaron siempre en el Consejo Regulador pues para nosotros darles un pequeño seminario o información sobre las características de denominación y continuamos con un tasting de vinos de todas aquellas bodegas que no se visitaban y que están participando en el Plan Irlanda y se inscribieron para esta cata. O mercado irlandés non é alleo aos caldos de Rías Baixas. Dende hai varios anos hai adegas que xa traballan ali. Ademais, o Consello Regulador deseñou un plan específico para promocionalos. Esta actividad forma parte del Plan Irlanda. Irlanda es un país importante para la denominación de origen Rías Baixas, ocupa el octavo lugar en el ranking de exportaciones, con un volumen de aproximadamente 142.000 litros exportados en el 2015. Y bueno, pues desarrollamos un pequeño plan de promoción. Entre as accións que se desenvolven no país, o pasado 8 de xuño organizouse un encontro cos principais bloggers de Dublín, que foi todo un éxito. A actividade consistiu nunha ruta de tapas por 3 restaurantes, que tivo como protagonista os viños de Rías Baixas para demostrar a súa versatilidade. Como guía contaron coa coñecida sumiller do Key Club, Lisa O'Doherty, que lles falou das grandes posibilidades deste viño atlántico tan de moda. A pasada fin de semana o Concello de Barro volcouse na celebración da súa Festa do Viño, unha das citas máis importantes que se celebran no Concello e que este ano cumpriu 37 edicións.
A pasada fin de semana os mellores viños reinaron en Barro. O Concello rendeuse á celebración da súa festa do viño, unha cita que cumpriu 37 anos nun fantástico estado de saúde. Esta festa eu creo que é algo xa moi arraigado, non só en Barro como Concello, senón en toda a contorna, e todo o mundo está esperando pola festa do viño de Barro. Por probar os viños da terra, que son viños de moita calidade, pero logo tamén por disfrutar de todas as actividades que ten o programa da festa, que son actividades moi diversas, tanto para as distintas edades como para todo tipo de gustos. Entón, por eso son unhas festas novamente moi concurridas. Todos sabemos que os nosos viños de Barro, Albariño, Caíño e Blanco e Tinto País, e aqueles que non o saben, teñen estes días e o resto do ano para experimentalo, son uns viños singulares, únicos, excepcionales. Ese equilibrio existente entre a súa apariencia, aroma e sabor, fan que cando os tomas non podes deixar de recordalos. 16 adegas e 26 caldos diferentes fixeron as delicias dos asistentes. Este ano quixeron dar especial protagonismo aos colleiteiros do Concello, aqueles que foron peza fundamental para o nacemento da festa. Decidimos que os protagonistas foran a peza fundamental, que son os colleiteiros, porque evidentemente, se non houbera colleiteiros non habería viño en Barro. Entón, por eso fixemos que a inauguración estuvera fora a cargo dunha representación dos colleiteiros que ano tras ano traen os seus viños aquí ao concurso de colleiteiro e que ao mesmo tempo producen viño de calidade xa para venderlle ás adegas que están na denominación de Rías Baixas. No marco da festa celebrouse tamén o 11º certame Viño Albariño Rías Baixas. A adega vilanovesa Pazo da Bouciña alzouse co primeiro premio. A local Moraima, Albariño e Condes de Albarei de Cambados completaron o trío gañador. Sobre todo nesta festa ten ese pequeno detalle dos pequenos produtores, dos amantes verdadeiramente do noso viño tradicional, que foron capaces de convertir unha cousa que era pouco máis que facelo, como decía o pregoeiro, de facer o viño para levar ás tabernas de Pontevedra a facer un viño internacional que hoxe é conocido en todo o mundo. Unha das novidades desta edición foi o túnel do viño. Del saíron os caldos premiados pola cata popular, recoñecementos que recaeron nas adegas Tomada de Castro e Moraima. Que é o túnel do viño, donde ademais de poder comprar unha botella como sempre, tomar entre varios amigos, poden degustar todos os viños se queren, unha proba, e logo puntualos. Esa é unha novedade este ano para que o público poida tamén dar o seu premio, non só os catadores profesionales, senón tamén o premio do público. Aquí en Rías Baixas, Rías Baixas é un proxecto que nace da baixa arriba, do produtor á gran industria. Cada parroquia, cada concello, cada comarca promociona os seus viños, síntese orgulloso de facelo. Entonces, todos xuntos, pero cada un ca súa personalidade, ca súas particularidades, somos quen de conquistar o mundo. A Festa do Viño de Barro foi a encargada de abrir o calendario dos certames que durante todo o verán celebrarán a calidade dos caldos Rías Baixas por toda a provincia. Se nesta cita o protagonista foi o Albariño, os tintos centrarán a atención dos amantes dos viños en as neves. Próximamente temos o viño tinto do Condado, a festa do viño tinto de Rías Baixas, que se vai celebrar en as neves. Penso que vai ser unha festa moi importante porque o noso viño tinto, hombre, o noso rei é o Albariño, pero os viños tintos nosos, coas nosas variedades particulares, cada vez teñen máis sona e son máis conocidas, cada vez os produtores son capaces de facer máis calidad co viño. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Continuamos coa sección das breves.
A cata de augardentes e licores Galicia avaliou esta semana un total de 76 marcas procedentes de toda a comunidade autónoma. Os resultados daránse a coñecer a principios de setembro tras a cata final, posterior á avaliación de viños que a asociación realiza nas distintas denominacións de orixe de Galicia. As catas serven para confeccionar a guía de viños destilados e adegas de Galicia 2017. Segundo os datos analizados polo Observatorio Español do Mercado do Viño, nos 4 primeiros meses de 2016, España aumentou a facturación das súas exportacións totais de viño un 3,9%, ata superar os 810 millóns de euros. No caso dos viños envasados, son os que teñen de OE os espumosos e cavas os que lideran o aumento en valor. Os granéis caen tanto en volume como na facturación. As exportacións de viño español a Asia medraron ao redor dun 20% no interanual a marzo de 2016. China foi líder neste aumento, consolidándose como primeiro mercado. En canto a Latinoamérica, o volume do viño exportado apenas aumentou un 0,5%, aínda que a facturación medrou un 4,4% ao subir o prezo medio de venda. E coas breves chegou un momento de despedir o programa por hoxe, pero recorden, como sempre, que temos unha cita o vindeiro xoves aquí en Canal Rías Baixas. Llega un fungicida que va a poner las cosas en su sitio y trae licencia para actuar. Su nombre es Max, Cuadres Max, y por supuesto acaba con el mildio y el oidio. Pero lo más importante de Max es que actúa con doble fuerza en su doble acción. Tenerlo cerca es la mejor protección. Calidad en viña, te lo dice Singenta. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Electis, un fungicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda a Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.